O CETAL, en colaboración con a banca, comezou a organizar o pasado mes de abril un ciclo de xornadas agroalimentarias. A Fundación celebrou un mês a segunda das edicións, contando coa colaboración das bodegas Martín Codas, enfocada ás novas tecnoloxías en viticultura. E o que tratamos é de levar a condicións de campo demostracións de novas tecnoloxías para distintos sectores agroalimentarios. Comezamos con unha dedicada ao sector gandeiro, coa sementeira de millo forraseiro, e continuamos con esta que organizamos hoxe aquí no Salnés, dedicado a tecnoloxía, a novas tecnoloxías para o cultivo e a produción de viño, en colaboración ca bodega Martín Codas. O obxectivo das xornadas é achegar aos usuarios un coñecemento a pé de campo destas tecnoloxías para comprobar se poden satisfacer as súas necesidades. A cita estivo dividida en dúas charlas e as súas demostracións. A primeira delas tratou sobre os drons e a teledetección na viticultura. Bueno, pois basicamente é traballar con imaxes aéreas, donde a partir de aí xeneramos mapas e con eso buscamos varias funcionalidades, ¿no? Traballamos sobre xestión diferencial en viñedos grandes, é dicir, en función dese vigor facemos prácticas de viticultura diferenciadas dentro dunha mesma parcela con distintos obxectivos, ben para homoxeneizar o viñedo, ben para dirixilo hacia un tipo de uva que nos interese, e todo isto redundando en unha mellor optimización do uso de recursos. Outro dos relatorios deu a coñecer o proxecto Vinescout, que está basado en mapas de alta resolución para os viñedos utilizando robots. Sí, se trata de un desarrollo de un robot autónomo que va tomando datos en alta resolución para luego tomar decisiones importantes. Entonces, ¿qué datos está tomando? Temperatura de la hoja y el vigor, el crecimiento de la planta. Con eso, ¿qué es lo que queremos que sepa el viticultor? El estrés hídrico. A intención do CETAL é que nestas xornadas os viticultores teñan acceso ás novas tecnoloxías ou a proxectos en probas para coñecer tanto os potenciais como os puntos a mellorar destas novas técnicas.